A Xunta e a Mancomunidade de Arousa Norte compartiron a necesidade de maior colaboración das administracións para apoiar aos concellos na difícil tarefa da depuración das augas. As conselleiras de Infraestructuras e Mobilidade Tel Vázquez e do Mar Rosa Quintana abordaron hoxe co rexedores da pobra Rianxo e Ribeira Boiro a situación do xeneamento da Ría e do proxecto da Sogama da Auga. A conselleira de Infraestructuras e Mobilidade Tel Vázquez, a conselleira do Mar Rosa Quintana, a directora de Augas de Galicia Teresa Gutiérrez, ademais da directora do Intecmar Covadonga Salgado e o delegado territorial da de Xunta na provincia da Coruña Ovidio Rodeiro, mantiveron hoxe unha xuntanza cos alcaldes da Mancomunidade Ourousa Norte. Na reunión, na que participaron os rexedores de Boiro, Ribeira, Rianxo e a Pobra, abordaron a situación do saneamento da ría e o proxecto de creación de xogama so d'auga. As conselleiras resaltaron que as confrarías de pescadores manifestaron o seu apoio á creación dunha sociedade pública para apoiar aos municipios na xestión do ciclo urbano da auga, seguindo o modelo de xogama so para os residuos. Puxeron en valor ademais a aposta da Xunta por lograr o saneamento integral na Ría da Arousa e o importante esforzo de planificación, programación e investimentos. Lembraron ademais que o control de vertidos de terra mar permitiu emendar 130 vertidos contaminantes á ría da de Arousa dende o ano 2009. Na zona norte da Ría de Arousa levamos investidos a 56 millóns de euros. Estamos tamén realizando investimentos importantes en, Rianxo, 14 millóns de euros. Na zona sur da Ría de Arousa son máis de 17 millóns de euros programados para actuacións de sanamento e, polo tanto, en total, Son 87 millóns de euros da Xunta de Galicia para axudar os concellos nas súas competencias de saneamento e de depuración e para mellorar a calidade das augas na ría da Rousa. Ademais, alientaron os 87 millóns de euros de investimentos movilizados en infraestructuras hidráulicas na ría da Rousa, coxetivo de axudar os concellos nas súas competencias, ademais de lograr así unha xestión eficaz e eficiente da auga e mellorar a calidade das augas da ría en a recuperación de zonas costeiras.